é a impotencia de ver que se teña tan pouco respeto polo noso traballo, que se teña tan pouco respeto polo paciente, pola súa intimidade, pola familia, polas condicións nas que se atopa agora mismo, que son tan sensibles ante esta pandemia. Nosotros estamos a mínimos e que os servicios vamos a facer igual, porque estamos os mismos que estábamos. E o traballo vamos a facer desenvolver igual. É unha folga máis que eso reivindicativa, para que a dirección sepa que é o que está pasando, que xa o sabe, sabe o de sobra, e para que a población, a xente, o usuario, sepa o que está pasando nesta unidade. A xente o que reclamas realmente son unhas condicións dignas para poder traballar na UTI. A día 12 simplemente hai promesas, pero que realmente non se plasman en ningún sitio. Por qué? Porque para facer unha UTI nova con cubículos necesitamos un proxecto e uns ortamentos. A día 12 nadie recoñece que hai nin proxecto nin ortamento, unha partida de ortamentos destinados a unidade de críticos. Temos un problema moi grave de dotación de personal. Todos os días que chegamos a traballar sempre falta alguén no turno ou hai algo sin cubrir. O personal que ven moito non está formado en seguridade, en riscos laborais, o posto de traballo. Exponerse ao COVID sin unha formación adecuada é un risco moi grave. Claro, a xente está moi cansada, psicológicamente agotada, necesitas conciliar, non somos personas. A UTI é unha unidade aberta onde só existen dous cubículos pechados. O resto, os enfermos están separados por unha pequena cortina. É dicir, que se os enfermos son asintomáticos ou non, pasa de ser unha UTI limpa a ser unha UTI sucia. Por tanto, os traballadores teñen que protexerse e usar os EPIs, é dicir, estar 10 ou 7 horas, incluso dobrando turnos, cos mismos EPIs, aguantando quendas día tras día. É dicir, incluso os familiares, ao non ser de unha UTI con cubículos, non poden visitar os enfermos. Que esperan de nos ahora? E seguimos aquí, porque temos vocación e seguimos loitando polos nosos pacientes. E porque se trate a nosa profesión con respeto, cousa que non está pasando.